formamos parte do CLIAC. O CLIAC é o Consello Local da Infancia da Coruña. Un grupo de participación infantil con nenos e nenas de toda a cidade. Facemos encontros todos os meses para falar, debater e propoñer cousas. Para que a cidade e o mundo sexan un lugar mellor, para a infancia e para todas as persoas. As nosas propostas levámolas ao goberno municipal no pleno infantil, para que nosa voz tamén conte. Falamos sobre moitos temas, como o medio ambiente, a accesibilidade ou a mobilidade. Tamén falamos de educación, o acoso escolar e saúde mental, entre moitos outros. Entre os temas que nos preocupan tamén está a igualdade. A igualdade é efectiva entre homes e mulleres, porque creemos que aínda hai moitas cosas que poden mellorar. Como se está chegando o 8 de marzo, que é o Día Internacional das Mulleres e da loita pola igualdade. Creemos que é un bon momento para que nós tamén alcemos a voz. As nenas, os nenos e as persoas adultas temos a responsabilidade de crear un futuro mellor. E por máis que pasen os anos e as mulleres seguimos loitando, aínda non temos un mundo que sexa completamente xusto. Queremos amosar a nosa indignación pola desigualdade de xénero para facer que cambien non soamente as cousas, Tamén as persoas, e dar palabra aos que non a teñen. Por iso, facemos un manifesto, o noso manifesto, para que se escoite ben alto e ben claro que as persoas somos diferentes, pero iguais en dereitos e oportunidades. Pedimos que en todos os lugares se trate as nenas con xustiza. Queremos que cada persoa poida facer o que se propone, xogar, aprender, soñar e traballar no que lle guste. Sabemos que no traballo aínda hai moitas diferenzas. E por iso pedimos máis oportunidades para todas as mulleres e que se apoie a que non pode ter un emprego. Reclamamos que se organicen folgas, encontros e actividades que axuden a dar voz a este tema e a mellorar a situación. As mulleres deben recibir o reconocimento que se merecen, especialmente aquelas que, ao longo da historia, contribuíron en campos como a ciencia, o cinema, a tecnoloxía e moito máis. Tamén pensamos no deporte, porque é algo que forma parte da vida de moitos nenos e nenas. Vemos que hai disciplinas que son consideradas de nenos, como o fútbol ou o xockey, e tamén vemos que hai disciplinas consideradas de nenas, como o voleibol ou a ximnasia rítmica, e isto non nos parece xusto. Pedimos que todos os clubes fagan o posible por ter equipos mixtos ou de ambos xéneros. Cando haxa nenas que queiran practicar un deporte, non debería haber excusas para deixalas fora. Creemos que a igualdade ten que ser algo diario. Queremos un mundo onde as nenas e as mulleres poidan vivir sen violencia nin discriminación. Pensamos que todos podemos achegar a algo, tratar as persoas con respeto, evitar comentarios que fagan dano e defender os dereitos de que non poden. Sabemos que aínda existen pequenas diferenzas en moitos ámbitos. Aínda que non se percebexan, están aí, e por iso pedimos que se actúe para eliminalas. O noso soño é que todas as persoas teñan as mesmas oportunidades sen importar a idade, a religión, o sexo ou o lugar de onde naceron. Xuntas e xuntos queremos un futuro no que a igualdade sexa real e que todas as persoas poden vivir coa liberdade e respeto.